O As Pontes deu a sorpresa no seu campo do Poboado e gañoulle o Ourense, terceiro na clasificación, por 2-1. O xogador local Xuster foi o primeiro en abrir o marcador no minuto 6 da primeira parte, cun tanto de testa a centro de Felipe. A pesar de que o Ourense foi o que tivo máis posesión no encontro, non conseguiu frear os ponteses, que volveron a adiantarse cun tiro raso e axustado ao pau de Hugo no 23 da primeira parte. A reacción do equipo visitante chegou no minuto 44 da primeira metade. Tras un córner de Peloto, Llebra remata coa testa e marca o único gol dos ourensáns. Estes tiveron o empate moi cerca cun lanzamento de Quinteirós que rechazou o porteiro Kiko, que tivo unha grande actuación durante os 90 minutos. Con esta victoria, o As Pontes supera os seus problemas para sumar puntos na casa e o Ourense afástase máis do liderado. A verdade é que fixemos un partido moi completo, sobre todo a nivel de traballo defensivo, e moi contento polos 3 puntos, é verdade. O As Pontes sobe 5 postos ata situarse na 10ª praza da táboa con 16 puntos. O Ourense segue con 23 a 5 puntos do líder, o Racing de Ferrol.